mulleres. Traballo, dedicación, esforzo, esenciais no silencio, compartindo medos, pero co deber sempre presente. Heroínas anónimas dunha loita sen regras. Cada paso do seu camiñar conforma o futuro de todas, rompendo moldes, abrindo portas. Chámome Margarita Pide Rosales bueno, son de Seixo. Cando me casei, fomos a vivir pondo meus sogros. Eles tiñan unha taberna pequena, unha taberniña, e facíamos comidas para a xente. E miña sogra, pois, tiña un pouco tamén de ultramarinos na mesma taberna. Palí a min pareceume un bo sitio para poñer un autoservicio. De rapaza pequena, os recordos que teño sempre foron con tienda. Cando abriron a tienda, pois teríamos 6 ou 7 anos, entón casi toda a vida vivimos detrás por ali, nos pasillos. As fillas saliron nos 18 tamén de OFP, de formación profesional, e xa quedaron no supermercado traballando as dúas sempre. Eu recordo sempre que miña nai sempre foi moi traballadora, se ocupaba dos fillos, que éramos 4 rapaces pequenos, e da tienda tamén, e máis as tareas do fogar. Ela facía todo. Se estaba hasta as 10 da noite, ou incluso eu baixaba, como vivíamos na casa, pois baixaba o domingo a repoñer para o lunes. Se empezaba ás 8:30 da mañán, mentras que nós ainda tiñamos que levantarnos e facer os desayunos, e ás veces, pois claro, tiña que subir a correr desde o súper, porque nos quedábamos dormidos, claro, éramos pequenos. Para min é miña guía. Inculcounos moi ben, supo transmitir moi ben os valores de seguir, de traballar, de ser unha muller constante e non ser unha persona que pasa pola vida sin máis, non sei, sempre estuvemos traballando ali, sempre. Chámome Diana, teño 43 anos, levo 12 anos traballando nun supermercado. Estudiei administrativo, despois fixen un ciclo medio de administración e finanzas, por motivos persoais, pois marchei para a Suiza, traballei ali 4 anos e voltei pois porque quería ter familia e a verdad non quería ter lexos de aquí, non? E depois pois un día presentei un currículum po supermercado no que estou agora e chamaron unha entrevista e, bueno, levo 12 anos ali traballando, estou moi contenta. Levántome ás 7 menos cuarto da mañán todos os días, para levar a maior ao instituto e teño que levar a pequena a parada de autobús para que colla o autobús para ir ao cole. Vou a traballar, salgo de traballar, chego a casa, remato o que me falta da comida ou que me falte por limpiar. Estou en reducción de xornada e teño un horario fixo. Non podo traballar xornada completa e atender as nenas, leválas ao colegio, atendelas a mediodía para que coman, é imposible, imposible. A miña zona de confort, bueno, os días que entro ás 8 da mañán, salgo a unha, cando chego a casa, o meu momento é cambio a roupa e tomo un café, sempre. Iso é sagrado. Cando a maior empezou coas divisións e todo iso, bueno, tuve que volver a aprender a dividir para poder axudala a ela, buscar o tempo a veces de onde non hai, para sentarte con paciencia e axudalas cos deberes. E a veces dache ganas de tirar a toalla e decir, pois hasta aquí, xa non máis, porque me toca isto por ser muller, pero tiras pa diante e os fillos é algo que che empurran e que che dan forzas pois para seguir día a día, levantarte día a día, ir a traballar e seguir luchando. Eu recordo o 14 de marzo, cando se decretou a alarma, ese sábado, cando abrimos as portas do supermercado ás 9 da mañán, mirei entrar a xente, chegaban a carnicería, collían bandesa daqui, bandesa dali, bandesa, sin mirar o que era, empezaron a librar as estanterías, entraba xente seguido, eu estaba repoñendo e hubo un momento en que parei, porque entrou o pánico, o terror, mirar a xente así, como se fora a acabar o mundo, como parecía unha película de terror, entrando a xente, tiña moitas ganas de chorar, naquel momento tiña ganas de chorar porque non me creía o que estaba pasando, non sabía o que estaba pasando. Creouche un pouco de angustia iso de a xente encher os carros, os suministros non chegaban a tempo, un pouco así unha ansiedade
un pouco desmedida. Xente que quería que tiña medo salir da casa, que si lle levábamos as cousas á casa, e un cansancio e un agotamiento físico, máis ou menos, pero mental. Tremendo, sí, tremendo. Sí. Con un estado de tensión fora de lugar, o sea, totalmente, nunca habíamos vivido unha situación así. Despois de toda a situación que tiñamos no traballo, a situación que tiñamos na casa. Fillos pequenos, que había que organizar porque non había escola. Eu quería estar cos rapaces, pero teu pai non se atrevía. Marchamos para Baiona, para unha casa dun cuñado, e logo despois, ainda elas, non vayas ao super, mamá, non vayas, te mando yo todo. Eu voltaba a casa, estaban as miñas nenas, chegaban á porta, non me podedes tocar, non me podedes dar un bico, tiña que sacar a roupa, metela na lavadora, porque claro, podes traer o virus á casa. Era un pouco eso todos os días, o medo a que viñera na roupa, ou que viñera no... No, porque se supone que estás exposta todo o tempo, non? Non sei vos. En algún momento incluso valorei o de deixar o traballo, porque parecía unha película de terror. Deixar todo limpio para o día siguiente, de noite aínda, todo eso, limpiando, non? Sentistes nese momento, dentro de todo ese caos, esa xente dando as gracias, como te subía o ánimo, e dicías, pois teño que seguir, si... Nos na ali enfrente salían, este por vos, e veña aplausos, este por vos, este por vos. E iso sube, dache forza para seguir luchando. Seguir e a volver a levantar a presión ao día siguiente con boas... Sí, con boas caras e con alegría e loitando. Si nos podemos, a sociedade penso que tamén ha de poder, como nos, estar, ainda que estemos en contacto con xente, habemos de poder todos co isto, non che parece? O importante, eu penso que non podemos ter medo, o que hai que ter son cuidados e precaucións. Todo isto vai a pasar, vai quedar atrás e vamos a salir adiante. Todos xuntos podemos.